iniciamos un novo tema dedicado á cuestión dos ciclos da materia e ímolo iniciar con este breve vídeo de animación que mostra unha serie temporal da temperatura global media obtida pola NASA mediante tecnoloxía de satélite e que representa os cambios entre 1880, que son reconstruídos a partir de datos de diferente índole, obviamente non había satélites entón, ata 2014 neste caso. Ímolo ver e comentamos un pouco o que está ocurrindo. Se vos fixades, no vídeo aparecen diferentes tonalidades. Canto máis azuis, máis frío é ese ano con respecto á media. Canto máis vermello, máis cálido é ese ano con respecto á media. E podemos ver como hai unha serie de anomalías anualmente, pero particularmente a partir dos anos 80 que estamos agora, casi sempre as tonalidades son vermellas, o que implica unha anomalía superior a 2 grados. Os últimos 20 anos foron en media moito máis quentes que os anteriores. Isto ten que ver cos ciclos de materia, como imos ver a continuación. Deixo aí como introdución, polo tanto, a esta interesante cuestión do quencemento global que se está a falar ultimamente. Os ciclos de materia son unha parte esencial do funcionamento dos ecosistemas, porque todos os átomos que forman parte dos organismos son utilizados e reutilizados continuamente, de tal xeito que o mesmo átomo pode pasar e pasa dun organismo a outro mediante as transferencias de materia pola depredación ou pola descomposición ou calquera outra actividade intermedia que poida ocurrir, e isto dá lugar a que a propia vida sexa un sistema de metabolización. Continuamente estamos cambiando a constitución dos nosos corpos, liberando parte dos nosos átomos e asumindo novos átomos que proceden do ambiente exterior ao noso propio corpo, e isto ocurre con todos os organismos. Os ciclos de nutrientes, resumidos nun esquema que é equivalente ao esquema que vimos no tema anterior para os fluxos de enerxía, en calquera ecosistema pois pasan polo subsistema dos apacentadores. Coa entrada de enerxía solar se produce o funcionamento enerxético, que é o que temos aquí coas flechas blancas ou coas flechas negras, porque como vedes son idénticas. As flechas negras indicarían o transferimento de materia, mentras as flechas en branco implicarían o transferimento de enerxía. Perdón, como dicíamos no tema anterior, hai dous subsistemas que funcionan de maneira acoplada, de tal xeito que todo o que se produce utiliza no sistema dos apacentadores, cando pasa a formar parte da materia orgánica morta, entón a base do funcionamento do sistema dos descompoñedores, que vai ciclar varias veces por cada ciclo da produción primaria neta normalmente. Para pechar isto, en realidade, dende o punto de vista dos nutrientes, falta unha cousa, e é esta flecha que está aquí ahora colocada en gris, que une o sistema dos descompoñedores de novo coa produción primaria neta. Isto é os nutrientes minerais que pasaron da materia orgánica morta mediante a descomposición orgánica cara sustancias en forma asimilable polas plantas e, polo tanto, volvense a incorporar aos corpos das plantas, das quais volverán pasar os corpos dos diferentes organismos do ecosistema en cuestión. Sempre me gusta resaltar que se o pensades un pouco, resulta que algún dos átomos que están no noso corpo poido moi ben estar anteriormente, por exemplo, no corpo dun dinosaurio, xa que son animais tan emblemáticos, ou no corpo de calquera planta no pasado. Imos falar de 4 ciclos de nutrientes en concreto, hai máis que son relevantes, pero estes son os máis importantes: o carbono, o fósforo, o nitróxeno e o xofre. En cuanto ao carbono, voume deter un pouco neste esquema que está baseado nos esquemas presentados no libro de Begon e colaboradores de Ecoloxía, esquecín de colocalo aquí na parte de abaixo, pero todos os esquemas van ser similares, polo tanto é importante entender un deles e así nos aforra o tempo para entender os seguintes.
Os nutrientes, sexa carbono ou calquera outro, estarán disponibles de forma inorgánica na atmósfera, pero tamén na auga en forma de disolución ou en rochas e sedimentos oceánicos, que sería en forma sólida. Estes compartimentos están aquí representados mediante estes óvalos. Por outra parte, tamén pode haber e hai elementos en dous compartimentos que están vivos, que son as comunidades, e aquí as imos dividir en comunidades terrestres e comunidades acuáticas. Como estas comunidades son compartimentos vivos, aparecen aquí en forma de rectángulo e esta flecha quere decir a reciclaxe interna dos nutrientes nas propias comunidades. É dicir, un átomo vai ser utilizado e reutilizado, un átomo de carbono, por exemplo, moitas veces polas comunidades acuáticas antes de pasar, por exemplo, a un sedimento oceánico ou pasar do sedimento oceánico no tempo xeolóxico a unha rocha e de aí podería pasar de novo a auga en disolución e se é empregado por algunha comunidade terrestre acabará saindo á atmósfera en forma de respiración. As frechas indican os principais intercambios, de tal maneira que aquelas que están en trazo continuo son as frechas cuantitativamente máis relevantes e aquelas que están en trazo discontinuo son menos relevantes desde un punto de vista cuantitativo para o elemento que estamos a falar neste momento, que é o carbono. De xeito, nas rochas e nos sedimentos oceánicos hai menos carbono disponible para os nutrientes, para a ciclase de nutrientes dos ecosistemas que na atmósfera ou na agua, onde se atopa a maioría. As actividades humanas están aquí representadas por unha industria e pola agricultura. Obviamente non son as únicas actividades humanas, pero son as máis relevantes dende o punto de vista da transformación deste ciclo. Entón, o funcionamento normal do ciclo do carbono é que o carbono da atmósfera pode ser tomado e é tomado polas plantas para a fotosíntese, pasa ás comunidades terrestres, de aí pasa ás augas, tamén pasa directamente por disolución ás augas, de onde é tomado polas comunidades acuáticas mediante tamén o proceso de fotosíntese. E volve á atmósfera por respiración, tanto das comunidades acuáticas como das comunidades terrestres. As transformacións que a actividade humana realiza este ciclo son, en primeiro lugar, unha extracción de combustibles fósiles, da cual se extrae grande cantidade de carbono, porque pensade que o petróleo nos hidrocarburos, a base esquelética de todas as moléculas está formada por carbono, porque son materia orgánica, e unha vez que estes combustibles son queimados, evidentemente se libera ese CO2 á atmósfera. Esa é a principal modificación deste ciclo pola actividade humana. Ademais, a deforestación tamén vai transformar e cambiar a cantidade de nutrientes de carbono, en este caso, disponible para as comunidades terrestres. Este ciclo, como digo, está moi ligado a un problema ambiental a escala global que é o así denominado efecto invernadoiro. Este é un incremento na concentración de CO2 que empezou a ser detectada cando alá polos anos 50 do século pasado se instalaron medidores de composición da atmósfera precisamente en Mauna Loa, en Hawái. Isto pertence a Estados Unidos de Norteamérica. Nese momento se decidiu buscar un lugar onde poñer un sistema para estudiar a química atmosférica. Elixiuse Hawái porque, estando no medio do Pacífico e moi lonxe de todas as actividades humanas industriais de grande escala de calquera dos continentes, se pensou que era o lugar máis interesante para obter unha medida da atmósfera o menos modificada posible pola actividade humana. Sen embargo, cando empezaron a recompilar os datos, aquí tedes de onde saquei estes datos e construí o gráfico, atoparon que había unha tendencia a que a concentración de CO2 aumentase cada ano. Hai, como vedes aquí no gráfico, unha especie de dentes de serra, non? Isto sube e baixa continuamente cada ano. É moi interesante esta pauta. Deixo como pregunta para investigar a que se deben estes dentes de serra na evolución do CO2 atmosférico. Buscade porque seguro que atoparedes enseguida a resposta.
E se non, podedes contactar comigo para que discutamos este asunto. Por efectos humanos están liberando estas cantidades, toneladas de carbono entre 5 e 7 por 10 elevado a 9, agora un pouco máis porque o aumento da poboación humana incrementa tamén a liberación de CO2, mentres que a respiración dos organismos libera unhas 100 por 10 elevado a 9 toneladas de carbono cada ano. No momento actual estamos un pouco por riba dos 400 partes por millón de CO2 na atmósfera. De feito, en abril de 2014 foi cando se superou por primeira vez este nivel de 400 partes por millón. Un podría decir, bueno, pois que pasar de 300 partes por millón a mediados do século XX a 400 e algo, como estamos agora, podería non ser demasiado relevante. En realidade, podemos poñer isto en contexto, porque afortunadamente hai metodoloxías que nos permiten estimar a concentración de CO2 nos últimos anos, incluso nos últimos 650.000 anos, o que inclúe 6 glaciacións. E eses resultados están aquí presentados en CO2 partes por millón. A combinación de 3 testemunhas de xeo antártico permite isto, é dicir, cando o xeo se forma na Antártida, atrapa burbullas de aire, e esas burbullas de aire poden ser analizadas e determinar que proporción de CO2 teñen. E isto é o que se atopa. Como podemos ver, hai oscilacións bastante periódicas da taxa de CO2 na atmósfera cando imos cara ao pasado. Este é o momento actual, o cero, con niveis en torno aos 300 partes por millón cando se empeza estes estudios e podemos ver eses cambios. Ben, como se compara isto coa situación actual da atmósfera? Pois recordade que en 1958 había 315 partes por millón, que foi cando se empezou a medir a concentración de CO2 en Mauna Loa. Eso xa é superior a calquera valor dos últimos 650.000 anos. De feito, os valores actuais estarían moi por fora da gráfica esta, con 400 e máis partes por millón. O que demostra que o que está ocurrindo actualmente non ten comparación con nada do que ocorreu nos últimos 650.000 anos ou incluso máis. Nos últimos varios millóns de anos as evidencias indican que nunca se chegaron a ter estes valores de CO2. E iso é a explicación fundamental das razóns das anomalías térmicas que estamos tendo que vimos xusto ao principio do tema co vídeo que mostrei que está disponible en YouTube. Ademais do carbono, o xofre é outro dos elementos químicos como que teñen fundamental necesidade para que a vida se organice e metabolice como corresponde. O xofre ten un ciclo que non se diferencia moito en cuanto ás proporcións das partes gaseosas frente ás partes líquidas ou ás partes sólidas, por iso en todos os casos as flechas e os compartimentos están aquí representados en el trazo continuo. Hai unha forma de pasar xofre dende as rochas á atmósfera que é por actividade volcánica, que libera compostos de azufre, de xofre. Polo outro lado, os aerosoles mariños tamén están liberando parte do xofre que está nas augas oceánicas cara á atmósfera e o resto pois é reciclado nas comunidades terrestres e hai pois toda unha serie de transferencias como aparecen aquí entre estes compartimentos. Como ocurría co ciclo anterior do carbono, as actividades humanas pola combustión dos combustibles fósiles liberan grandes cantidades de CO2. E ese SO2 que chega á atmósfera reacciona ao vapor de auga presente na atmósfera e se deposita como sulfatos, o que quere decir que isto vai lugar a unha acidificación da chuvia. Imos agora comentar un pouco máis este outro problema ambiental a escala global. Pero antes, ímolo comparar co ciclo do azoto, do nitróxeno, que temos aquí. A diferencia do anterior, agora
os sedimentos oceánicos, as rochas e demais, as transferencias de nitróxeno aí están en trazos porque son realmente pouco importantes cuantitativamente e están en líneas continuas o resto. O azoto é moi importante porque forma parte das proteínas e se necesita como elemento crucial para a vida. Así que he tomado da atmósfera, onde recordade que representa un 78%, é unha cantidade moi importante, e ese nitróxeno solo pasa ás comunidades terrestres pola fixación biolóxica do nitróxeno. É dicir, que non é asimilable polas plantas en forma N2, pero sí unha vez que é transformado en produtos orgánicos por parte das leguminosas fundamentalmente. As modificacións humanas son igual que no caso anterior, un incremento da liberación de óxidos de nitróxeno pola combustión dos petróleos, carbóns, lignitos, etc. E outra modificación moi importante é o cultivo a grande escala das leguminosas, que consigue pasar parte do nitróxeno da atmósfera cara ás comunidades terrestres. Pero ademais existe outra modificación moi relevante, que é a deforestación e a agricultura, os fertilizantes empregados na agricultura. Todo iso modifica as cantidades de nitróxeno disponibles para as comunidades acuáticas e terrestres, e unha parte pois pasará á atmósfera cando se producen os procesos de desnitrificación. Decía antes que os óxidos de xofre e os óxidos de nitróxeno en realidad van contribuir ao que se denomina a chuvia ácida. Este é un problema de contaminación atmosférica que chegou a cadar os momentos máis difíciles na década de 1980 aproximadamente. A reacción fundamental que hai no vapor de auga das nubes en cuanto á formación de acidez é a reacción da auga co CO2 atmosférico, o que dá pois ácido carbónico. Isto na concentración habitual da atmosfera dá lugar a aproximadamente un pH de 5,6, que, como sabedes, é un pH ácido, visto que o pH neutro é 7. Ese pH de 5,6 dá lugar, polo tanto, a que a chuvia de maneira natural sexa ácida. Pero non chamamos chuvia ácida a unha chuvia que está en torno a pH 5,6. Para que sexa denominada chuvia ácida ten que ter un pH moito menor. Eso se debe a estas dúas reaccións que son equivalentes á anterior, é dicir, a auga agora vai reaccionar cos óxidos de xofre e de nitróxeno, de azoto, e vai dar lugar a pHs de 2,8 a 2,1 cando hai grandes cantidades destes óxidos. Quero resaltar que a escala de pH é unha escala logarítmica. Recordade que se trata dun exponente da concentración de ións H+, e iso implica que un cambio de 2 a 3 non é o mesmo que un cambio de 2 a 4, non é o doble o cambio de 2 a 4 que de 2 a 3, senón que está multiplicando por 10 en cada unha destes pasos. Polo tanto, cambios de 5 a 2,8 ou 3 son cambios de 100 veces en cuanto a acidez. E iso é moi importante. Na década de 1980, como vos comentaba antes, foi cando se produciron os máximos danos na vegetación. Aquí tedes unha fotografía que tirei desta página web mostrando os danos da chuvia ácida en vegetación no norte de Europa. E aquí estaban datos disponibles para esa época, mediados dos anos 80, da porcentaxe de árbores que estaban perdendo follas e en que intensidade. Máis do 60%, entre un 20 e un 60% en líneas en zona rayada, e en branco os que tiñan unha perda entre un 11 e un 25%, que vamos considerar que estes probablemente estaban nada ou moi pouco afectados pola chuvia ácida. Os países están ordenados pola porcentaxe de perda de follas, e como vemos, Checoslovaquia, Grecia e Reino Unido, este de Alemania do Oeste, naquela época, perdón, eran os lugares que tiñan máis porcentaxe de perda de follas por culpa da chuvia ácida. Isto afortunadamente foi resolto, como falaremos máis adiante, ou polo menos foi resolto parcialmente.
Os ciclos de nutrientes imos continuar co último, que sería o fósforo. Neste caso, a diferencia dos anteriores, casi non hai fósforo na atmósfera. O fósforo é un elemento que raramente forma compostos gaseosos, aínda que hai algúns, son moi poucos e moi pouco importantes cuantitativamente falando, así que o seu ciclo vai ser fundamentalmente sólido e líquido, é onde están a maioría dos intercambios de fósforo. Aquí vos puxen algúns datos de valores de finais do século XX sobre as cantidades de fósforo que se están modificando deste ciclo pola actividade humana. A pesca retira uns 50 millóns de toneladas de fósforo cada ano, que é unhas cantidades inxentes. A agricultura engade uns 13 millóns de toneladas de fósforo en forma de fertilizantes na auga que vai regar as comunidades terrestres. Os deterxentes na segunda metade do século XX tiñan grandes cantidades de fósforo para ser utilizado ese fósforo como blanqueante óptico. E ese fósforo dos deterxentes tamén acababa na auga e, polo tanto, contribuía ao proceso de eutrofización do que imos falar un pouco agora e máis adiante noutro tema. Finalmente, a deforestación aumenta a erosión e o aporte ao mar de fósforo xunto con o resto das sustancias que están sendo arrastradas polas augas e as augas residuais van ter grandes cantidades de fósforo polo metabolismo das persoas e dos animais domésticos e ademais polas actividades industrial e os deterxentes. Como decía antes, o proceso de eutrofización é un cambio nas condicións de productividade dos lagos e de augas de mares máis ou menos pechados, nos quais a presenza de certos elementos acelera o cambio da productividade do fitoplancton e, en consecuencia, se produce o que se denomina un cambio da estrutura trófica do sistema. Eutrofizar un lago corresponde a un cambio que se pode apreciar nesta imaxe, é unha fotografía aérea de dous lagos, dun solo lago que foi dividido por la metade aquí con unha barreira para facer un experimento a grande escala. Este é un lago de noroeste de Ontario, en Canadá, é o lago número 226 nunha zona de lagos experimentais, unha zona onde non hai poboación, polo tanto non está influído pola actividade humana directa, e o experimento consistiu en determinar cal destes tres elementos, fósforo, nitróxeno e carbono, era o responsable da eutrofización. Nesa época, este foi un experimento feito nos anos 70, nesa época se consideraba que posiblemente o nitróxeno e fósforo estiveran detrás da eutrofización, aínda que había as dúbidas tamén do papel do carbono, pero se sospeitaba que o elemento que estaba en menor cantidade con respecto á demanda era o fósforo e, polo tanto, probablemente sería o fósforo o que máis contribuirá ao proceso de eutrofización. O experimento se fixo engadindo grandes cantidades de fósforo, nitróxeno e carbono na parte norte do lago e solo nitróxeno e carbono na parte sur. E como podemos ver, aínda que a imaxe sexa en branco e negro e non se ven as cores, a parte superior ten esta coloración clara porque é verde polo crecemento do fitoplancto, e a parte inferior ten esta coloración oscura porque o lago era oligotrófico, pouco productivo, con poucas cantidades de nutrientes, con auga moi transparente, e o que estamos vendo aquí é o fondo do lago, por iso as augas semellan máis oscuras nesta foto en blanco e negro. Como se pode ver, o efecto é drástico. A adición de fósforo é a que produce eutrofización. Os outros elementos non contribúen de maneira significativa cando o fósforo está en cantidades limitadas. De feito, a cantidade de fósforo que é consumida pola actividade humana durante o século XX é gigantesca a partir de aproximadamente 1960-1970. Aquí vemos as cantidades de fósforo que se transferiron dende as rocas cara á biosfera pola actividade industrial e, como vemos, hai un cambio moi importante a partir da segunda metade do século XX. E isto contribúe ao proceso de eutrofización. A segunda parte deste tema ímola dedicar xa a falar un pouco máis especificamente dos ciclos de nutrientes nos ecosistemas forestais.
E para eso imos empregar un esquema que é simple e que mostra os distintos compartimentos onde os nutrientes están nun bosque e como son os fluxos deses compartimentos. Ben, imaginemos, polo tanto, un bosque e represento aquí unha árbore para indicar estes ciclos. Todo o que vos vou contar está baseado na descripción dos ciclos de elementos nos ecosistemas forestais que podedes atopar nun libro de ecoloxía forestal, como o libro de Barnes e colaboradores, Forest Ecology, pero o podedes atopar tamén nos outros libros de ecoloxía forestal e en libros de ecoloxía xeneral, aínda que non estea tan especificamente orientado aos ambientes forestais, atoparedes descripcións moi boas dos ciclos de nutrientes en sistemas terrestres. Ben, en primeiro lugar temos elementos nutrientes na materia orgánica e no solo mineral, na parte superior do substrato, ímonos centrar, como dicía, en sistemas forestais, e vai haber nutrientes que están en disolución na auga dentro do solo. Como se aportan nutrientes a un sistema forestal? De onde veñen os nutrientes de fora do sistema? Ben, pois en primeiro hai tres formas de chegar estes nutrientes a un bosque. Unha é a deposición atmosférica, é dicir, o polvo arrastrado que evidentemente trae partículas nas quais existen nutrientes. Ese se pode depositar sobre a propia vegetación ou sobre o solo e é un aporte de nutrientes a eses ecosistemas. O segundo é a fixación de nutrientes que estean na atmosfera mediante actividade biolóxica e isto é relevante para o nitróxeno. E o terceiro é que o que podemos denominar o desgaste dos minerais, é dicir, a transformación dos minerais en sustancias solubles que pasan, polo tanto, aos nutrientes da solución do solo e de aí poderían ser, polo tanto, empregados polas plantas. Unha vez que estes nutrientes están no ciclo, no interior do bosque, vai se producir en primeiro lugar translocación, movimento dos nutrientes de unhas partes a outras dentro das propias plantas, pero tamén vaise perder parte deses nutrientes por parte das plantas mediante a follarasca, perda de follas, pero tamén perda de flores, polen, cortizas e outras partes que unha planta pode perder, perda de raíces que van morrendo na parte subterránea e todo eso pasa á materia orgánica e ao solo mineral. Ademais, se vai producir a descomposición e a mineralización desa materia orgánica, co cual os nutrientes pasan a estar en solución e de aí poden ser tomados e asimilados polas plantas, co cual pecharíamos este ciclo. Ata agora temos, polo tanto, as entradas dos nutrientes e como se movilizan dentro do ecosistema forestal. E, ademais, podemos mencionar as saídas dos nutrientes. E as saídas son fundamentalmente de dous tipos. Por un lado, a pérdida por gases, desnitrificación, no caso do nitróxeno, e, por outro lado, a perda por o arrastre coa auga fora do sistema, por lixiviación, e isto vai afectar a todos os nutrientes, evidentemente. Así que imos falar un pouco destes procesos, como comentábamos, pois os distintos procesos de deposición, fixación, desgaste dos minerais, que serían as entradas, e ímolas discutir un pouco nas seguintes diapositivas. Como son esas adicións? Ben, por un lado, acabamos de mencionar, son tres tipos. En conxunto, canto representa isto? Bueno, pois os datos indican que típicamente eses aportes de nutrientes que veñen de fora do sistema chegan como máximo a 1/3 do que a vegetación require anualmente. De onde sae o resto, o 70% restante? Pois é parte dos nutrientes que xa están dentro do sistema e que están nas partes vivas e, no seu caso, nas partes que van ir morrendo ao longo do tempo. A entrada por precipitación atmosférica pode chegar a un 5% dos requerimentos anuais da vegetación, non é un número moi importante, pero pode ser bastante relevante no caso do nitróxeno, particularmente en zonas onde hai contaminación atmosférica que inclúe produtos de nitróxeno. Isto é curioso, pero estes sitios poden chegar a ter por contaminación un aporte de nitróxeno importante, o cual pode ter efectos positivos sobre a productividade deses bosques,
pero obviamente, ademais, pode ter efectos negativos pola acidificación das augas, como comentamos hai un momento. O segundo mecanismo, o de fixación biolóxica, ten que ver con as raíces de certas plantas, aquí vos puxen dun ameneiro, e a simbiose con organismos que son capaces de fixar biolóxicamente o nitróxeno, sexan o Rhizobium ou sexan, por exemplo, este tipo de organismos que se asocian cos ameneiros do xénero Franquia. Aquí vedes un ameneiro, as follas dun ameneiro. O proceso de fixación do nitróxeno é catalizado por unha enzima denominada nitroxenasa que require grandes cantidades de enerxía. O adenosintrifosfato é a molécula que nos ciclos metabólicos de todos os organismos sirve como moeda fundamental de cambio ou intercambio de enerxía. Ten dúas posibilidades, que cando está como trifosfato ten grandes cantidades de enerxía, así que para poder transformar o nitróxeno que está en forma molecular a unha forma asimilable polas plantas, necesitamos grandes cantidades de enerxía por cada N2, 16 adenosintrifosfato, 8 electróns e 10 protóns nesa reacción. A nitroxenada cataliza a reacción e vai dar lugar a amonio, que é precisamente o que a planta pode final utilizar, pero os 16 adenosintrifosfato pasan a ser 16 adenosindifosfato. Aquí temos o fósforo seguinte, e a enerxía procedente da fotosíntese é precisamente a que se utiliza por parte das bacterias para empregar neste proceso. É dicir, a planta proporciona ás bacterias o adenosintrifosfato con esa enerxía que conseguiu da luz solar. Os ameneiros poden chegar a producir desta maneira uns 200 kg por hectárea e ano, mentras que as bacterias que están libres no solo fixan unhas cantidades entre 1 e 5 kg por hectárea e ano. Os ameneiros, este é o ameneiro europeo, o Alnus glutinosa, e aquí os pono unha imaxe de un ameneiro americano, Alnus acuminata, de Ecuador. Antes, como comentaba, os actinomicetes do xénero Franquia tamén forman reaccións simbióticas cos ameneiros e con outras plantas, por exemplo, a mírica. En comparación cas cantidades de nitróxeno en plantacións contiguas de Alnus pseudosuga, comparando estas cantidades, pois se ve que aos 38 de idade a presenza destes organismos fixadores de nitróxeno aumenta uns 85 kg de nitróxeno por hectárea e ano, que é superior á deposición atmosférica, que está entre 4 e 16 kg por hectárea e ano. Comenta aquí e puxen en negriña precisamente a Mírica falla é unha planta que podemos atopar en distintas zonas europeas, incluídos Azores, e de feito aquí temos unha fotografía da Mírica falla fotografiada en São Miguel, en Azores. Bueno, agora parece ser que se denomina, se non me equivoco, Mírica azórica, porque se considera que é diferente da especie continental, pero bueno, é moi parecida. A Mírica falla foi introducida en Hawái, e ali é unha planta invasora, consigue multiplicar por 3 a cantidad de nitróxeno disponible no sistema. Isto que poderíamos pensar que é algo positivo, en realidade o que está é modificando de maneira moi clara o funcionamento dos ecosistemas invadidos. Aquí tedes outro exemplo dunha planta con unha grande capacidade invasora, a Robinia pseudoacacia, que é unha planta de centro Norteamérica, das montañas dos Apalaches en concreto, donde vive habitualmente asociada aos ambientes ripícolas e que foi introducida en moitos lugares do mundo. De feito é unha das plantas máis empregadas despois dos eucaliptos. Despois de 25 ou 35 anos da invasión por Robinia nunha masa mixta de carballos e piñeiros en Nova York, pois conseguiron detectar un incremento de 4,5 veces o incremento de nitróxeno no solo. É dicir, as plantas invasoras non só teñen efectos pola súa propia presenza de modificar o que serían
as relacións tróficas entre os organismos, senón que ademais modifican as disponibilidades de nitróxeno, as plantas que son capaces de facer esta fixación, o que significa tamén un cambio no funcionamento de todo o propio ecosistema. Volvendo ao noso esquema, imos falar agora un pouco das cuestiones relacionadas con as translocacións, movementos, toma e asimilación de nutrientes. Ben, para isto é importante primeiro pensar na incorporación e movilización dos nutrientes. Aquí os poño unha imaxe dun fungo micorrícico sobre Pinus pinaster. As plantas absorben eses nutrientes e os asimilan e eso é fundamentalmente feito gracias ás micorrizas. Casi non existen plantas sen micorrizas. Plantas terrestres, me refiro. As micorrizas son fundamentais para o funcionamento dos ecosistemas terrestres e son cruciais nos ecosistemas forestais. O Bacillus involutus que temos aquí captura cantidades sustanciais de fosfatos, pero tamén contribúe a que as plantas teñan maiores cantidades de nitróxeno en forma de amonio e de nitrato. As plantas reutilizan e translocan parte do nitróxeno de tal xeito que se recicla ata un 3/4 partes do nitróxeno internamente antes de perdelas. Isto é o típico das plantas caducifolias, pero tamén ocurre en plantas que non son caducifolias. A mineralización, é dicir, cando as follas acaban no chan e van ser transformadas en materia orgánica, para eso se precisa a acción de microorganismos, o que consiste esa mineralización na liberación do amonio e para eso hai que descompoñer as proteínas e os aminoácidos e, como decía, está mediado pola actividade microbiana. Aínda que a biomasa deses microorganismos é pequena, só entre un 1,5 e un 3% do nitróxeno do ecosistema forestal, a súa actividade é crucial porque é a única maneira que fai disponible o nitróxeno de novo para as plantas. Así que a nitrificación é un proceso fundamental nos ciclos de nutrientes forestais. É a oxidación do amonio producido durante a mineralización que non foi inmobilizado polos intercambios de catións na solución do solo ou que non foi absorbido polas plantas. Esa nitrificación ocorre en dúas fases. En primeiro lugar, se pasa o amonio cara a nitritos e para eso hai unha serie de bacterias que están implicadas. E, en segundo lugar, se pasa o nitrito cara a nitratos. E aquí, fundamentalmente, son as nitrobacterias, bacterias implicadas. Aquí é interesante ter presente que a nitrificación, como vedes, na fórmula emprega oxígeno, é dicir, ten que ter lugar en presencia de oxígeno. E iso é o que explica por que en solos encharcados ou en turbeiras a nitrificación é moi difícil ou case imposible. A pHs menores de 6 a nitrificación se reduce sustancialmente e explica, entre outras cousas, como decía, a conservación de materia orgánica de maneira case non modificada nos solos de turbeira, onde se teñen atopado, pois restos orgánicos moi antigos casi non modificados. Por exemplo, algunhas momias de persoas de varios miles de anos casi conservadas ou moi ben conservadas en turbeiras de norte de Europa. Ben, este é o proceso, por lo tanto, de nitrificación. Ademais, temos o proceso de desnitrificación, pérdida deses gases, e os procesos de lixiviación que comentábamos antes. Falamos un pouco destes entón, as perdas de nutrientes dos ecosistemas forestais, en primeiro lugar por arrastre, como esta imaxe da erosión despois do incendio do 2006 no Monte Seabre, unha enorme cantidade de solo foi arrastrado de todas esas ladeiras ata este punto. En media, os aportes por precipitación atmosférica son o doble das pérdidas por lixiviados nun ecosistema que estea en equilibrio. Pero, cando se produce un incendio, esas perdas son moito máis intensas. As plantas absorben eses nutrientes do solo e, como decía, en momentos de chuvia moi intensa, sobre todo despois do incendio, as perdas de nutrientes por lixiviación poden ser moi substanciais.
O segundo mecanismo polo cual desaparecen nutrientes do ciclo, saen fora do sistema, é o proceso de desnitrificación, que consiste nunha reducción do nitrato a nitrito ou a nitróxeno molecular. A reacción é esta, e está mediada por outras bacterias, Pseudomonas e Bacillus do solo. É dicir, pasamos, polo tanto, de compostos orgánicos más unha acidificación a en este caso, 4 moléculas de nitrato, e tamén podemos pasar de nitróxeno, perdón, todo isto combinado, perdón, esta a flecha aquí, vai producir nitróxeno atmosférico, por iso a desnitrificación, máis CO2 máis agua, que sería un proceso de perda deses nutrientes do interior do sistema. Se a desnitrificación produce nitritos, está contribuindo ao cambio global, porque este é un proceso que se dá en ausencia de oxígeno e que ten efecto invernadeiro. Entón, pois é importante que esa desnitrificación teña as velocidades normais e que non sexa moi modificada pola actividade humana. En resumo, os ciclos de elementos nos bosques, pois podemos falar de que o nitróxeno e o carbono están asociados porque son parte da materia orgánica e o mesmo se pode dicir de fósforo e sofre. Sen embargo, outros micronutrientes, aqueles que se precisan en cantidades menores, como o potasio, non aparecen asociados á materia orgánica, o que dá lugar a que os seus ciclos sexan rápidos en comparación con outros elementos. O calcio non forma parte das proteínas e, polo tanto, tamén vai por outras vías diferentes, a súa ciclase é moi lenta dentro do ecosistema e a información disponible suxire que é pouco importante a ciclase interna nas árbores de calcio. Aquí temos distintos factores que explican a productividade dos bosques e como se relaciona eso coa ciclase dos elementos. En primeiro lugar, teríamos o potencial das propias especies de plantas que estean no lugar, o clima, por suposto, a capacidade do solo e, obviamente, tamén se pode modificar a produción por catástrofes que destruen parte da biomasa forestal. Aquí hai a forma de controlar eso mediante experimentos, por suposto para as catástrofes non podemos facer nada, pero para o resto sí. E é interesante entón ver como se relaciona a ciclase de elementos coa produción forestal, a capacidade do solo. Entón, o que podemos comentar en líneas xerais é que a medida que os bosques aumentan en idade ou unha plantación forestal aumenta a súa idade, vanse acumulando cada vez máis cantidades de elementos nas propias árbores, neste caso é unha plantación de pseudosuga, e vemos como van subindo as cantidades de elementos acumulados. Aquí están distintos elementos, aquí tedes a clave, nitróxeno en círculos, potasio en cuadrados e calcio en triángulos. E ao mesmo tempo, no sotobosque, pois claro, evidentemente diminúe a cantidade de nitróxeno acumulado. O máximo do sotobosque está en torno a 20 anos, cando aínda as plantas de pseudosuga son pequenas, pero a pseudosuga é unha planta que pode alcanzar grandes idades e grandes tamaños e, polo tanto, cando supera os 50-60 anos, empeza a acumular enormes cantidades de materia e é o habitual que pode ocurrir en calquera sistema forestal. O tempo medio que tarda un átomo de calquera destes nutrientes, nitróxeno, potasio, calcio, magnesio e fósforo, en mobilizarse, pois depende da zona xeográfica. Aquí temos datos, son un pouco antigos, pero son os máis completos, de bosques boreais, bosques de templados e mediterráneos. Só hai unha parcela mediterránea que é incluída, co cual pois non é moi representativo, mesmo que os deciduos boreais e os boreais de coníferas ou 3 datos, pero sí podemos ver que estes son os valores medios en anos, canto en tempo en media tarda en moverse un átomo de nitróxeno. Pois podemos ver 230 anos no bosque boreal, 27 anos en media nun bosque boreal deciduo, 18 anos nun bosque templado de coníferas, 5 anos nun bosque templado deciduo e 3,6 anos no caso do Mediterráneo. E esas diferencias son moi parecidas tamén para o resto dos nutrientes.
É dicir, que canto máis quente é o lugar, máis rápido é a ciclase de elementos, cousa que supoño que non debe sorprender. A descomposición da materia orgánica nos bosques boreais é moi lenta e iso implica que unha parte importante dos nutrientes poden quedar inmovilizados durante moitos anos, séculos, no solo en forma de materia non descomposta, non mineralizada e, polo tanto, non disponible para as plantas. Cando vemos cal é esa acumulación precisamente en distintos tipos de bosques, sempre do mesmo artigo que vos acabo de comentar, aquí calculei os datos medios e os presentei nunha gráfica, cal é a biomasa aérea en verde e cal é a biomasa subterránea en marrón, e podemos ver que nos bosques templados e mediterráneos a inmensa maioría da biomasa está en forma aérea, moi pouca en comparación en subterránea, pero nos bosques boreais isto non é así. Aí os datos implican que incluso en media a biomasa subterránea pode ser maior que a biomasa aérea. Explicacións para isto hai moitas posibles, pero unha bastante plausible é precisamente que as plantas boreais precisan de un sistema de raíces moi extenso e moi elaborado para poder acceder a eses nutrientes que de outros xeitos están inmovilizados e, polo tanto, non son tan disponibles como no caso dun bosque templado. As acumulacións de nutrientes nos bosques poden ser de grandes cantidades e aquí o que presenta esta tabela é a relación entre as cantidades de nitróxeno que toman as plantas, canto requiren e canto volven ao solo, e como isto se correlaciona con a productividade. O que están representando aquí é o coeficiente de determinación, é dicir, o R cuadrado da relación entre productividade e a concentración do nitróxeno en concreto, e podemos ver que para os bosques deciduos frente aos bosques de coníferas hai maior relación entre, por exemplo, o nitróxeno, potasio, calcio e magnesio, que son, sobre todo, os primeiros tres, moi relevantes a hora de determinar a productividade, e os valores de coeficiente de determinación que temos no caso das plantas coníferas son moito menores. Podemos ver tamén para os requerimentos e un pouco menos claro no caso das voltas, ¿no? Das devolucións. É dicir, eso é o que indica é que a taxa de reciclase nos bosques caducifolios é máis rápida e iso lles permite en certos ambientes ser un pouco máis independentes da disponibilidade de nutrientes non solo unha vez que as plantas alcanzan un certo tamaño. É dicir, como as caducifolias translocan máis nitróxeno dos tecidos vellos aos tecidos novos con respecto ás coníferas, isto lles permitiría, pois, como digo, ser un pouquiño máis independentes da cantidade de nutrientes disponibles no solo. Pero, evidentemente, as follosas en xeral viven en solos máis ricos en nutrientes e máis profundos. No caso de potasio non se teñen demostrado reciclases internas. Magnesio e calcio, como decía antes, van por vías diferentes ao que serían as proteínas, entón, por lo tanto, pois, ademais de estar presentes en cantidades superiores ao que as propias plantas precisan, non hai reciclase para este tipo de nutrientes. Ben, aquí temos de novo os coeficientes de determinación, neste caso de unha maneira un pouco máis clara, para coníferas e follosas. E agora creo que quedará perdón, un pouco máis claro o que quería explicar antes. A produción está moi relacionada cos nutrientes limitantes, sexan nitróxeno ou fósforo, que son os que habitualmente afectan máis a produción forestal, tamén o potasio. Si vedes aquí os coeficientes de determinación, antes eran, perdón, nas diapositivas anteriores estábamos cos coeficientes de correlación, pero aquí están os coeficientes de determinación, que son o R cuadrado. Neste caso temos que as coníferas teñen valores de determinación moi altos, casi do 90%,
sobre todo para nitrógeno e potasio, un pouco menos para o resto. Sin embargo, esos valores son sensiblemente menores, casi cercanos a cero no caso das deciduas, das follosas, caducifolias, coa excepción do nitróxeno, onde sí que hai unha boa correlación entre a productividade e a disponibilidade destes nutrientes. Estas diferencias que podemos ver aquí, fixados, por exemplo, para o fósforo, como as coníferas son moi dependentes deste elemento, o mesmo para potasio e para nitróxeno, pero non é o mesmo no caso das caducifolias. Vemos aquí casi cero, aquí valores un pouco máis altos, pero sensiblemente menores dos equivalentes nas coníferas. E isto é, como decía antes, pola reciclase interna de nutrientes e tamén polo feito de que as plantas deciduas soen estar en solos máis ricos, o que ao final, o resultado final desto é que, como non viven en solos pobres, non hai unha diferencia sustancial entre a productividade en función da fertilidade do solo, visto que nos faltan precisamente esas categorías de solo máis pobres, onde estas plantas pois, non solo crecerían pouco, é simplemente que en moitos casos ni siquiera son capaces de crecer e competir coas coníferas. Ben, un aspecto moi relevante, e xa estamos casi rematando este tema, sobre a productividade forestal, é a relación entre a extracción da madeira e, polo tanto, toda a extracción de nutrientes que eso leva consigo e a productividade a longo prazo desas parcelas forestais. Hai información, pero aínda a publicada é escasa. Os datos disponibles de segundas rotacións de coníferas en distintas zonas xeográficas están indicando que a produción da segunda rotación ás veces disminúe e outras veces incluso aumenta con respecto á primeira. É dicir, en dúas rotacións parece non notarse moito o efecto derivado da extracción de nutrientes, pero sabemos que eses nutrientes son esenciais para as plantas e, polo tanto, é moi relevante manter unha boa cantidade de nutrientes nos sistemas forestais para manter a sustentabilidade da produción en varias rotacións sucesivas. Moitas compañías forestais funcionan co alquiler, co aluguer das superficies forestais e soen quedarse un par de rotacións únicamente no mesmo lugar. E iso, en parte, ten que ver probablemente con que as perdas de produción nas seguintes rotacións son notables e, polo tanto, xa non lles compensa seguir neses mesmos lugares. Polo tanto, a maneira de contrarrestar este efecto será unha silvicultura que teña en conta as perdas de nutrientes, e aquí é moi de resaltar a relevancia que ten os restos da corta forestal como parte dos nutrientes que se poden contribuir a ese sistema. Se extraemos absolutamente todo do sistema e levamos todos os restos forestais para producir briquetas, por exemplo, estamos extraendo moitísima máis cantidade de materia que se só extraímos as madeiras que son utilizables industrialmente. E isto terá un efecto na produción a longo prazo. Aquí temos, por exemplo, que a extracción de árbores completas, deixando só as raíces, incrementa a extracción de nitróxeno entre un 86 e casi un 300%, case 3 veces máis. Ademais, como temos evidencia de que se mesturamos coníferas con especies fixadoras de nitróxeno se consigue aumentar a productividade da parcela, isto indica que o nitróxeno a longo prazo vai ter un efecto. A maioría dos experimentos de campo están proporcionando unha evidencia bastante débil de que a produción redúcese ao incrementar a extracción de nutrientes. E isto en boa parte ten que ver co que son poucos os experimentos feitos neste tipo en ambientes forestais e algúns dos que están feitos con un deseño experimento non demasiado correcto. Por lo tanto, en resumo, hai que salientar que non temos estudios suficientes aínda deste tema en ambientes forestais, pero os que hai e os que empezan a ver máis recentemente mostran que a extracción de madeira de maneira intensiva en turnos de corta breves ten un efecto importante sobre a productividade do sitio forestal a longo prazo.
Ben, esta é a última diapositiva deste tema. Rematamos entón esta breve exposición sobre os ciclos de elementos nos sistemas forestais e seguiremos con un novo tema no próximo vídeo.